O Rompetiño traerá unha mestura de deporte urbano e música a Porto do Son o 4, 5 e 6 de xullo. Esta edición será a máis concorrida dentro dos seus inicios e agarda sentarse como un dos festivais máis recoñecidos a nivel nacional. Porto do Son será un verán máis o epicentro da cultura e dos deportes urbanos grazas ao Rompetiño Jump. Este festival, que cumpre xa 9 anos no calendario comarcal e galego, vivirase entre o 4 e o 6 de xuño na fachada marítima sonense. O director do mesmo, Luís Pazos, sinalou na presentación do Rompe a importancia do apoio de todos os colaboradores para facelo realidade. Que nos axudedes tamén a cumplir o soño que temos, que é convertir o Rompetiño pois nun referente a nivel nacional, tanto musical como deportivo, cultural. Este ano vamos a batir récord de asistencia ao festival, xa superamos o aforo do ano pasado, o primer día de festival. Entonces pinta moi ben, esperemos que o tempo nos respete. O festival arrancará o 4 de xullo xa cos primeiros concertos, polo que haberá máis de 8 horas de música. Teremos artistas. Bueno, nós somos un referente musical por apostar por talentos emerxentes, tanto a nivel nacional como a nivel local. É un dos sellos de identidade do Rompetiño e, bueno, seguimos un pouquiño por esa línea, tamén apostando por cabezas de cartel. Empezaremos un pouquiño o evento co venres de concertos, logo o sábado teremos concertos compaginado ca nosa zona gratuita, que, bueno, é unha zona na que apostamos sempre por as familias, pola xente un pouquiño máis pequena, pola cultura galega. Tamén facemos concertos gratuitos aí, que este ano vamos a ter ao Capitán Sabrosura, Leite con Galletas e Paco de Leña, que son artistas locales daqui. E cas competicións de deportes de básquet 3x3, BMX, skate e breakdance. Ademais de contar cunha sardiñada en colaboración con Azul de Portosín, e o domingo 6 viviránse as finais das competicións deportivas. Un dos habituais colaboradores do Rompetiño é Vibramau, que un ano máis estará acompañando o festival. Y también con muchas ganas de seguir y de pensar incluso en el 10º aniversario, ¿no? que sí que creo que es algo que os merecéis por todo el trabajo que habéis hecho detrás durante todo este tiempo. Para nosotros es un festival además muy importante porque es de todos los festivales que patrocinamos en Galicia, es quizás de los más diferentes, aúna además muchas disciplinas, el deporte, la música urbana, muchísimas cosas que igual incluso en otros festivales no encontramos, ¿no? Y está moi bien, ¿no? E conta tamén coa roupa da Xunta da Secretaría Xeral para os Deportes e de Cultura. Dentro do festival existen, como decía Luís, varias competicións deportivas, desde o básquet hasta o BMX, o breakdance, o skate, e ademais moitas delas son probas olímpicas, probas en donde galegos e galegas estiveron fai pouco en París, non? Recordar a Julia Benedetti, a David Zamor ou a Alicia Babarro. Por lo tanto, é tamén o festival, a parte de cultura, deporte e turismo, pois tamén é un espello de posibles deportistas, non? Que estén ademais en unhas Olimpiadas. O Rompetiño é un festival que está asegurado e consolidado. O seu enfoque cara á xuventude, o seu enfoque tamén de dinamización turística do Concello de Porto do Son e tamén esa parte de descubrir, de apoiar talento emerxente, tanto local e este ano creo que son 14 os grupos galegos que van a participar. Tamén agradecer o voso apoio ao talento galego. Pola nosa parte, sempre digo que todos os festivais nos sitios onde se desenvolven marcan o centro cultural que se vai centrar o 4 ou 5 de xullo aquí neste fermoso Concello de Porto do Son. O alcalde sonense Luís Oujo afirmou que co Rompetiño inaugúrase o verán no Concello e destacou o escaparate turístico e o impulso económico deste festival, que leva 9 anos realizándose con éxito. Para Porto do Son isto é un referente porque, o comentaba antes con Fernando, aquí empeza o verán, inauguramos Rompetiño e empeza o verán. Todas as actividades xa veñen a continuación e eu sempre digo que se o Rompetiño sale ben, o resto sale maravilloso. Así que esforzados. E tamén pois, o retorno económico que ten para o Concello de Porto do Son. É un retorno económico importantísimo, tanto na hostelería como no comercio. Así que, gracias por estes 9 anos.
esperemos que a 10ª edición pois eso sea algo especial, ¿vale? Ainda que primeiro tocará vivir a 9ª edición que se celebrará o 4, 5 e 6 de xullo na fachada marítima de Porto do Son.